Comeza o último resumo semanal do mes. Primo de Rivera foi exhumado do Val dos Caídos. O seu corpo atópase actualmente no cemiterio de San Isidro. Este sábado un grupo de falanxistas realizoulle unha homenaxe en dito cemiterio. O presidente da Deputación de Ourense foi multado por ir a máis de 200 km/h pola autopista. Terá que declarar o 9 de maio. Detido un home por un atropelo múltiple en Madrid. Morreron 2 ancianos. O Barbanza maniféstase contra a mina de San Finx, dado que a súa reapertura provocaría verteduras de toxinas na ría de Muros Noia. Samuel Tato, judoka do Judo Club Base da Estrada, converteuse este sábado en subcampeón nacional na categoría de 60 kg. Este luns comeza a Volta a España feminina, que contará coa participación do equipo galego Farto. O rei emérito tería outra filla máis que se chama Alexandra. Sería froito dunha relación cunha aristócrata. Calor extraordinaria para un mes de abril. Esta semana rozáronse os 40 graus no sur de España.